unha estatua dunha vaca, porque a industria gandeira ten moita importancia aquí na Pastoriza, e despois enchímola con basura e lixo que atopamos polos montes e os ríos da Pastoriza. Despois un brick de leite que fixemos representando a importancia do leite aquí, pero representámoslo con ingredientes contaminados e sucios que representan o impacto do lixo no ambiente e na nosa industria. Tú ves isto aquí, tesme que dicir que opinas. Sobre o do leite. Claro, o sea, tú leo para enterarte un pouco. E despois... Déxame primeiro lelo e depois xa vos comentar. Vale. Tú ves isto, que opinas? Pero que clase de pregunta é esa? Sí, que opinas? Unha obra artística improvisada aquí. Bueno, improvisada no, Déxame vale. analizar a obra todavía. Deixo. Primeiro xuntámonos a un grupo de persoas e estuvemos falando sobre cal podía ser a idea e centrámonos na industria gandeira porque é moi importante aquí. Un artista fixo a estatua e despois entre nós fixemos o brick. Mira todo, leo para enterarte un pouco de que vai. Que estás exercendo de periodista? Claro. Algo moi razonable, non? É super importante, ou na miña opinión, debemos empezar por un mesmo e coidar e ser máis xeneroso con todo o que nos rodea. E temos que empezar desde perrechiños, desde os nosos fillos, cando son perrechiños, para que isto cambie. Pero que papo tedes a ver se vos aplicades o conto? No, moi ben, unha maravilla. Moi chulo, moi bonito. Pois o obxectivo é concienciar a toda a poboación que principalmente dedicas á industria gandeira sobre o impacto que ten todo o lixo que tiran no leite, na gandaría e en todo o ambiente en xeral.